Benvidos, benvidas a unha nova edición de Sesión Plenario. Benvidos, benvidas á quinta eliminatoria desta primeira fase do concurso que entretén e difunde o fútbol lucense en www.futbolinlugo.es. E como sempre, hoxe, para ser o xuiz das nosas preguntas, temos o xerente da discoteca Hermo e do bar Paz Tibor en Meira, Plenario Veiga. Que tal, Plenario? Moi boas. Moi boas. Vai dos zaguanes me tras hoxe, Hoxe temos a dúas persoas que ti coñeces ben, que eles tamén coñecen ben o fútbol lucense e creo que tamén a xente que nos ve e que nos sigue coñece perfectamente. Non sei se máis das cantinas ou máis dos campos, pero son ben coñecidos. Por un lado, dende moi menta, temos a Adrián Paz Castro, coñecido como Tucho, con experiencia no fútbol e no fútbol sala. Pero agora, dalle por correr. Que tal, Tucho? Moi boas. Moi boas, Calaza e Plenario. Pois por aquí andamos, a ver se disfrutamos un pouquiño dun bon rato agradable con vos e aprendemos algo de fútbol aquí tamén con Regueiro. Botas de menos o fútbol campo ou non? Todo o fútbol en general, o que conleva o fútbol, tanto pois o contacto cos compañeiros, cos amigos, ca xente, cos rivales, con todo. Conocer por aí tamén os taberneiros dos pueblos aos que vas xogar, esas cousas que presta moito, pero bueno, houve que dar un paso ao lado, pero esperemos que nun futuro pois poida volver a enlazarse, porque é o que me leva a vida, é a miña pasión, por así dicirlo, o deporte e o fútbol en general. Pois a paixón do fútbol tamén é de Javi Regueiro, aínda que tamén é a de Taberneiro, xogador do Ribeira de Fútbol Sala e tamén con experiencia no fútbol campo. Javi Regueiro, que tal? Moi boa. Hola, buenas, aquí andamos. Como levas, Javi? Non sei, ti tamén con experiencia no fútbol campo, ahora centrado aí un pouquiño no máis no fútbol sala, bótalo de menos, prefires estar a resguardo ahora no inverno ou vai o tema? A verdade é que o boto pouco de menos. Mas o que tú dices, ahora encima que ven xaneiro, todos estes meses de frío, boto pouco de menos, a verdade. Encima vendo o mundial que hai, ahora que estás máis contacto co fútbol, e ao nivel ves que non tampouco é moi alá, dices tú, bueno, que se sigan dando. Pois, moi ben, estes son os ingredientes para hoxe e imos aló, sin máis complicacións. Vamos pedir rapidamente, rapaces, que escollades a un equipo o que representar e a partir de aí empezamos a preguntar. Tucho, que equipo representas? Bueno, eu, como forafo do fútbol depois da miña zona, podíame dicir tanto polo Cospeito ou como polo Moimenta, pero bueno, vou polo Moimenta, que é o do meu pueblo, e vamos a muerte cos dous, pero co Moimenta neste caso. Regueiro, ti a quen representas? Eu vou Fonsagrada, sempre. Moi ben, pois Fonsagrada e Moimenta están na mesma categoría, pero sí que hai unha diferenza na clasificación. O Moimenta está un pouco máis arriba, polo que imos comezar xogando sempre polo de ou menor categoría ou menor posición. Neste caso, o Fonsagrada, que é o criterio que usamos para decidir quen empeza. Polo tanto, imos empezar con Javi Regueiro, na primeira rolda de preguntas da quinta sesión plenario. Regueiro, eu fago a pregunta, dou un dalle e tes uns 20 segundiños para responder. Aí vai a primeira. Cales son as dúas cores coas que viste na camisola o Sporting Pontenova? Dalle. Amarillo e negro. Resposta correcta, amigo Javi. O estilo do Rápido de Bouzas, o estilo da camisola que tamén ten Plenario, pois amarelo e negro é correcto, con esa camisola de discoteca Hermo. Primeiro acerto para Regueiro, imos coa segunda pregunta desta primeira rolda para Tucho. Tucho, cal é a cor principal da camisola do Monterroso? Dalle. Encarnada. A camiseta cor rojo. Sí, señor. Resposta correcta tamén. Go Res, de feito, xa é o seu lema de ánimo do equipo monterrosino. Pois empate a un, imos coa segunda ronda de preguntas. De novo para Regueiro. Que equipo da segunda regional da zona norte comparte nome cunha profesión? Dalle. La Virgen. Creo que podría sabela ben,
Regueiro, un equipo da segunda regional da zona norte, está competido este ano na segunda regional zona norte, ten o nome dunha profesión. Estou perdido, O nome do equipo é o nome dunha profesión. No, pregunta entendo, que non sei a resposta. Non sei cal será. Eso é o grupo de Fonsagrada, joder. Vas ter que baixar do coche, ao mellor, se non acertas, Airéate. Me cago 5 en Dios. segundinhos máis, Regueiro. Non sei. A comercial, hombre, a comercial. Mira que son comercial eu. É que estás como unha cesta. Pero o comercial pensei que estaba en terceira. Mira como estou. En terceira está o seu filial, a Comercial B, pero en segunda está a Comercial que ascendeu a temporada pasada. Pois continuamos con o empate no marcador e a quenda é para Tucho. Que equipo da segunda regional comparte nome cunha compañía aérea? Dalle. Era o Iberia. Sí, señor. Resposta correcta. Temos aí equipos como o Meira e o Folgueiro volando en primeira clase. É o Moimenta. Aí está. En primeira clase o Meira e o Folgueiro na clasificación, o Iberia está un pouquiño aí casi a piques de chegar a esa primeira clase na clasificación. Pois 1-2, vitoria momentánea para Tucho, seguimos ca terceira rolda de preguntas. E esta é de novo para Regueiro. Durante a temporada pasada, Regueiro, quen fixo de adestrador xogador no Antas que ascendeu a primeira regional? Dalle. No Antas. A ver, xente en Antas conozco, pero non teño nin idea, vaya. Ou unha persona que fixo de adestrador xogador. Adestrador xogador en Antas. Incluso, bueno, para especificar un pouco máis, porque a pregunta para que non haxa aí problemas, adestrador porteiro, principalmente. Melendo. Sí, señor, resposta correcta. Jesús Melendo. Foi porque me sonaba, que non sabía nin se seguía ali. Sí, pois... Pois é correcto. É correcto. Jesús Melendo, porteiro e adestrador do Antas que conseguiu ese ascenso á primeira regional a temporada pasada. Xa teño tomado algunha con el, Como? Xa teño tomado algunha con el. Home, claro, por suposto, pois non vai a os ser. nosos saúdos para Jesús Melendo e dicímoslle que a próxima convide el porque ti acertaches. Así que imos entón para Tucho e a tua quenda. Tucho, quen fai as funcións de presidente no Friol Club de Fútbol? Dalle. Rafa Casanova. Sí, señor. Resposta correcta. Baila Casanova, que decía Paulina Rubio. Tamén hai algo de todo, Na provincia ten o fútbol, ten o ceo ganado no respectivo logo, falando futbolísticamente, por así dicilo, porque tocou os paus todos, como ten que ser. Tocou todos os paus, sí, señor. É un auténtico referente do fútbol provincial, o gran Rafa Casanova, que ata Paulina Rubio lle dedicou esa canción, claro que sí, Baila Casanova. Así que, nada, seguimos coa quenda de preguntas. De momento continúa a vitoria momentánea de Tucho, 2-3. Cuarta ronda de preguntas. De novo para Regueiro. Regueiro, baixo a denominación actual de Carballedo Club de Fútbol, que sección do club naceu antes, a masculina ou a feminina? A femenina. Carballedo Club de Fútbol, dalle. A femenina. Sí, señor, resposta correcta. No 2018 nace a femenina e no 19 nace a masculina. Xa houbera fútbol senior antes, pero levaba outro nome. A Barrela. Era antes, creo. Sí. Efectivamente, bueno, o nome da Barrela, que era o nome que tiña antes o equipo masculino de Carballedo. Pois seguimos coa cuarta rolda de preguntas para Tucho. Tucho naceu en Guntín e apelídase Balín. Foi porteiro e agora é enxeñeiro. Cal é
o seu nome. Dalle. Apellídase Baliño... Balín, Balín. Bien, Marcos Balín. Sí, señor. Sí, señor, resposta correcta. Pasou por equipos como Lugo, como Depor, como Racing de Ferrol. No Lugo Moi ben, moi acordo ben. novo. Creo que tenido Ángel Carra está de segundo porteiro, se non recordo mal. Pois sí, as Pode ser. lesións impedironlle seguir a Marcos Balín, pero recordado moito no fútbol galego, o porteiro de Guntín. Imos coa quinta rolda de preguntas, que vai ser a decisiva, porque estades moi pegados no marcador. 4 certos para Tucho, 3 para Regueiro. Así que, aí vamos, coa última rolda de preguntas. Para Regueiro, que xogadora do Peluquería Mixta Friol foi a máxima goleadora da Copa da Raíña 21-22 xunto a Balón de Ouro Alexia Putellas? Dalle. Buah, a saber. Houve unha xogadora do Friol que a temporada pasada compartiu título de máxima goleadora da Copa con Alexia Putellas. Vouche dicir Yanire porque é a única que conozco. Pois non, resposta incorrecta. Foi Ali Martínez. Ganei. Non teño placer de conocela. Inda que o Friol non chegou moi longe, ela meteu 4 goles. Empatada con Alexia Putellas con Anita do Huelva, do Sporting Huelva. Falas como se souperas, Plenario. Isto méteche medo, estou practicando... Eu O son de auténtico sala, experto, o noso xuiz, xa vedes, pois o fallo de Regueiro implica que a vitoria vai a quer do lado de Tucho, pero imos facer a última pregunta que tiñamos prevista. Así que aí vai, Tucho. Moito vos fal, que vos fal, que non a sepáis a que vos lo diga eu. Entre pedido e pedido te lo ia anotado. Aí está, pois imos ca última. Que xogador de Sober foi convocado coa selección galega de afeccionados para a fase intermedia da Copa de Rexións UEFA xogada en outubro? Tucho, dalle. Uf. O único Daniel. futbolista lucense que estuvo nesa convocatoria, que conseguiu un pase histórico para a selección galega de afeccionados, que no verán do ano que ven vai ir xogar por Europa adiante esa fase final do Campeonato de Rexións UEFA. Houve un lucense que é de Sober e que estivo nesa convocatoria de outubro, con protagonismo ademais. Seguro que Regueiro me pode axudar. Eu esta non a sei. Sober que é de Ramón moito Rodríguez. Foi Ramón Ramón, é Ramón Rodríguez, do de Ramón. Ourense. Pois nin idea, nin idea. Suerte, Ramón O Rodríguez. porteiro da Ourense, que pasou tamén pola canteira do Depor, que conseguiu o temporada pasada o ascenso ca Ourense, foi titular neses 3 partidos que a selección galega de afeccionados, e titular tamén no equipo en terceira división galega, e estivo anteriormente no Lemos, creo, pero o porteiro de Sober, Ramón Rodríguez. Pois remata esta quinta edición da sesión plenario con victoria de Adrián Paz. Tucho, 4 acertos por 3 de Javi Regueiro. Parabéns, Tucho, e vémonos nos oitavos de final, vale? Moi ben, moitas gracias. Non estivo mal, non estivo mal. Regueiro, moitas grazas por participar, por pararte aí na estrada e botarnos unha man. E nada, vémonos polas cantinas. Nada, aquí metedes, como sempre, para o que queirades e xa viredes tomar unha copiña aí polo local. Tócase pagar, Regueiro. Esta volta tócase pagar a ti. Non hai problema. Xa o sei. Pois que lle tedes que pagar os dous, sodes unha a Plenario Veiga, o noso xuiz é cada vez máis coñecedor do noso fútbol. Grazas como sempre, Plenario. Gracias a vos. Gracias a vos.